administracións públicas teñen que respostar a esta ofensiva patronal, esta ofensiva en materia de vulneración de dereitos e dun dereito básico dos traballadores e das traballadoras, que o dereito á negociación colectiva para ter convenios e acordos laborais dignos. María de Vigo, queremos facer unha valoración, un chamamento ao Concello de Vigo a que sexa unha administración proactiva con situacións laborais complexas e con situacións laborais insustas que se están dando no conxunto da actividade municipal. En primeiro lugar, o que significa de emprego público, non executar máis de 14 millóns de euros do capítulo 1, non executar bolsas de emprego, non executar plans de emprego, ser unha administración absolutamente deixadora de funcións no que ten que ver con emprego público. Temos ahora mesmo sen cubrir moitísimas plazas de emprego público, pero sobre todo o máis sangrante é que non se abren bolsas de contratación que poderían aliviar a situación moitas veces endémica que ten a administración local, ou esa querencia que ten este goberno local por utilizar externalizacións, privatizacións, utilizar todo tipo de recursos de empresas privadas para suplir o emprego público. Pero tamén queremos facer un chamamento a que o Concello de Vigo exixa as concesionarias municipais que, por desgracia, xestionan os servicios públicos. Decimos por desgracia porque este grupo municipal sempre apostou por a xestión pública directa, pois que este Concello exixa o cumprimento das cláusulas en materia laboral que figuran nos pregos administrativos. Isto vai por Vitrasa, que sigue exprimendo, apretando a plantilla para facer un descolgue salarial que pode significar un 30% do salario dos conductores e das conductoras, afortunadamente con resposta proactiva sindical, que se anuncia novas movilizacións ante esta situación de non querer a empresa asumir o laudo que lle decía que ese descolgue salarial non era posible, pero tamén o que está pasando no servicio de atención domiciliaria, no SAD, que neste caso hai unha empresa concesionaria que se nega a aplicar o convenio colectivo e os acordos que din que hai que subir o IPC do ano anterior e hai que subir ese 6,5% no exercicio 22 e que sistemáticamente bloquean e que sistemáticamente intentan eludir. O Concello ten que exixir a esas concesionarias o cumplimento dos acordos, o Concello ten que vindicar facer todo posible para que o emprego público sexa de calidade e, sobre todo, o Concello ten que executar as partidas en materia de emprego, como é o plan de emprego, que é unha maneira tamén de inserción laboral.